a medio plazo de consolidación definitiva da brecha existente entre unha Galicia occidental urbana e costera e unha Galicia oriental e interior. Unha Galiza interior con un notabilísimo envellecemento da poboación, pero que este envellecemento da poboación tamén se está trasladando a esa Galiza urbana. Unha envellecemento agravado por unha forte migración das persoas novas cara ao exterior que recorda a emigración clásica do noso país. O envellecemento da población únese ao descenso do número de habitantes, xa que as previsións mostran claramente que a situación será máis crítica a medio prazo. En 2010 é o momento no que por primeira vez se dá un decrecemento generalizado da poboación no conxunto de Galiza. Ano 2010, coa crise, é cando empeza a mocidade a ver que en Galiza non hai futuro e que o goberno galego non é quen de ofrecerles un futuro que lles permita vivir na súa terra, medrar na súa terra e ter fillos na súa terra. Polo tanto, vense obrigados a emigrar. Non se van a formar, non van a ter experiencias, non é algo lúdico, como pretende o Partido Popular, sino que é a mesma emigración da miseria, a mesma emigración para escapar da fame que pasou nos anos 50. Dende que empezou a crise, perderonse en Galiza unha poboación que representa o 74% dos municipios. Incluso dúas das sete cidades galegas non foron quen de manter a súa poboación. As proxeccións demográficas indican que entre o 2010 e 2030 as áreas máis regresivas continuarán perdendo poboación por unha natalidade moi reducida xa porque ven de xeracións que xa tuveron poucos fillos e por unha alta mortalidade que se debe á avanzada idade do número das persoas que se quedan a vivir en Galiza. A evolución do grupo de idade no que máis incida a fecundidade entre 29 e 39 anos mostra unha sustancial reducción de poboación nos últimos 15 anos en Galiza. En Galiza, según os datos do INE, hai 592.600 fogares, o 55% dos fogares galegos, onde só viven unha ou dúas persoas, pero que, ademais, na maioría desos fogares, as persoas que viven superan os 60 anos de idade. Polo tanto, unha situación dramática para o noso país. Esta situación dramática, ademais, vai potenciada polas propias políticas públicas que, en vez de fomentar o asentamento de poboación en Galiza, o que fai é comprarlle maletas a xente moza para que poda marchar a buscarse a vida a outros países. En 2020, o 48,6% dos municipios galegos contarán con máis do 32% da súa poboación por encima dos 65 anos. Polo tanto, é urxente establecer políticas tendentes a revertir o proceso de falta de xóvenes e o exceso de maiores en Galiza. Pero para asentar poboación en Galiza, para non seguir perdendo mocidade, para non seguir co problema do envellecemento da poboación, é necesario tomar medidas que se encamiñen sobre todo, e o decíamos hoxe, que non poden ir deslavazadas, son políticas que teñen que ir acompasadas, unha política de mellora do tecido productivo, unha política industrial que cree traballo de calidade e empregos de calidade, xunto con unha política de vivenda que dé acceso á vivenda á xente moza para poder iniciar unha familia e ter fillos. Ten que acabarse cos contratos, con esa eventualidade que o 94% dos contratos que se fan son eventuais, e cando decimos eventuais non estamos falando de contratos dun ano, estamos falando de contratos que van desde horas un día, hasta contratos dun día, dous días, unha semana, un mes. É dicir, a precariedade máis absoluta. E que, ademais, lle deniega incluso dereitos como son dereito ás vacacións. E que isto faga a propia administración nos seus contratos, se é o máis escandaloso. E despois, sobre todo, tamén, mellorar o que a reforma laboral do 2012 matou en dereitos laborais e, sobre todo, no que se refire a dereitos de conciliación e de defensa do
posto de traballo da clase traballadora. Por lo tanto, daremos o apoio a esta moción, inda que entendemos que o Partido Popular volverá a ser soberbio, volverá a condenar a nosa mocidade, a emigración e a noso país o despoboamento. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias.